Bueno, non vos conocedes de nada, verdad? No. Estupendo. Pois Poderían, non vades olvidar nunca a cara o un do outro. Vale. Porque vou generar entre vos unha conexión. Vale? Non é unha conexión emocional que nos vayamos a poñer aquí intensitos a chorar ni nada deso. Pasou É mami unha co meu conexión ex. sensorial dos sentidos, vale? Entón, Jenny, o teu papel vai a ser moi sencillo. Eu agora nuns segundos vou a contar hasta 3 e vou a chasquear os dedos. No momento en que chasquee, non antes, vas a pechar os ollos. E vas a percibir o que pase ao teu redor, vale? É posible que sintas algún toqueciño, tal que así. Ti non abras os ollos, non digas nada, simplemente recorda o que pasa, porque despois eu preguntareiche. Así de fácil. David... Estou acojonando No, moitísimo. no, Sí, no. sí. Este é para disfrutalo. Bueno, vale. David, o teu papel vai a ser tan sencillo Sí. que non che vou nin a explicar. Valo ver. Perfecto. Así de fácil. Eu quedo aquí mirando porque... Exactamente. É importante que estés relaxado tamén, vale? Difícil. Bueno, Non me intenta. toques, non me toques. Intentaremos. Jenny, reláxate un pouquiño. Respira hondo. Que tensión, por favor. 1, 2 e 3. A ver se vou mirar moito, quedou tamén Quedou apuntada. dormida. Jenny, non abras os ollos, pero se sentiche algo, levanta a mão dereita. Vale, baixa a man. Non os abras todavía. Coa mesma man, Jenny, quero que señales o número de veces que o sentiche. Vale, baixa a man, non abras os ollos aínda. E dadevos a volta, poñidevos de espaldas ao público. Lentamente, Jenny, de espaldas ao público. Eso é. Aí está, perfecto. Jenny, quero que señales o punto exacto de onde o sentiche. Ahora. Vale, abre os ollos. Podes te xirar. Ti tamén, David. Mira as súas caras. Que están flipando, Jenny. Porque... Jenny, ti sentías que che tocaban, verdad? Toqueina en algún momento. No. Estaba tocando a David e sentíalo ti, Jenny. É moi curioso, pero a min dame pena que Jenny perdeu o número, non o puido ver. Non te preocupes, Jenny, porque ahora yo vou a facer a David e ti o vas a ver desde o teu sitio. Forte aplauso para ela, por favor. Moitas gracias, Jenny. David. Eu estaba como que de cachondeo, Verdad. Estaba como facendo cachondeo, porque de feito Antonio díxome cala a boca Pois ahora vas a sentir ti, querido, David. xa sabes que... Ponte aquí un segundinho, se faz o favor. Pero dá Gracias. medo, Dá Un respeto, pouco de non? medo, de respeto. Vale, isto que acabades de ver ten moito que ver coa aura. Sabedes o que é a aura, verdad? Sabemos, Unha especie de energía que temos todos. Ti crees nesas cousas, David? Absolutamente. E máis agora, non? E máis agora creía, eu estou facendo este papel un pouco e tal, pero eu quero profundamente nestas cousas, quero que o David saibas. cree- Estupendo, cree pois ahora moito valo nesas- sentir na túa sí, pel. sí. Perfecto. Vouche pedir que estires Isto o para brazo. ligar é maravilloso, ¿no? Quería Vouche pedir que estires o brazo un segundiño. Estiro os brazos. Este brazo, Este hacia aquí, brazo. hacia aquí. Mira ao frente, non peche os ollos aínda, David, pero eu vouche tocar. Cada vez que sintas que che toco, vas a decir alto e claro, ahora, que te escoiten todos. Vamos a facer unha proba. Ahora. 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 Fácil, verdad? Ahora é o mismo, David, pero pecha os ollos. E solo cando o sintas. Ahora. Ahora. Ahora, pero así. Otra vez así.
E agora simplemente, David, cando o sintas. Ahora. Ahora. David, abre os ollos. Mira onde estou. Non sei, eu non estou vendo nada, non estaba vendo nada. David, Gracias. sentías que che tocaba, verdad? Si facías así e despois... Sentías que como- che tocaba. Sí. Toqueino en algún momento. No. Estaba tocando o teu aura, David, que por certo é moi cálida. Moitas gracias. Era esta, Moitas que gracias. pasada, ¿no? Que, gracias, guapo. Moitas gracias. A ver, tedes que dicir, eu non vi nada. Entendo que é espectacular polas caras que estades poñendo, pero tamén pode ser unha broma que me estades facendo para que No. flipe eu.